E, por último, hai tamén unha presencia, no caso de Santiago, moi importante dos usos institucionais que fan que realmente a cidade tamén teña determinadas derivacións que alteran todos os equilibrios tradicionais e onde se ve de unha maneira moi visible, evidentemente, no comercio, que eu creo que é o punto no cal estas contradiccións agroman con máis facilidade. Ben, pero a realidade é que esta problemática que está aquí, no fondo, sigue sendo a problemática que unha cidade histórica como a nosa ten que evitar, que fundamentalmente asegurar que dentro de 10 anos a cidade histórica siga sendo o punto central da cidade, a centralidade en termos simbólicos da cidade completa siga sendo a cidade histórica, e asegurar tamén que esa cidade histórica teña unha dimensión de multifuncionalidade na cal a totalidade dos usos se compaxine, se cree unha dinámica de conflito, inevitablemente se altere. Claro, isto fai que, desde o meu punto de vista, e creo que é un punto de vista moi compartido por todos os que estamos aquí, a nova orientación destes temas teña que modificar de unha maneira bastante importante inercias das políticas que se están facendo. Porque o acento xa non está, e isto o comentaba precisamente Xerardo, eu creo que é un aspecto completamente fundamental, asegurado xa un umbral de mantemento do construído, do patrimonio construído. Aquí o gran problema agora é a realidade do uso da cidade e, en conclusión, das persoas que viven na cidade. E isto é un cambio moi importante da orientación, da maneira de facer política. Cando falo de política de xestión, non necesariamente de política a efectos partidarios ou ideolóxicos, senón que a orientación das políticas públicas modifícase significativamente. Porque aí está o primeiro problema que hai que atender a unha realidade que xa non se resolve exclusivamente con unha acción vista desde o patrimonial. É necesario incorporar os aspectos da dinámica social, da dinámica económica. E isto conduce, na miña perspectiva, a dúas necesidades. A primeira, traballar con estas formulacións exixe disponer de información, pero exixe disponer de información non en trazo grosso, senón moi precisa, porque os movimentos e a realidade coa que un traballa ten que ser moi precisa. Eu creo que en Santiago temos unha carencia en relación co debate sobre problemas da cidade histórica, que é todavía unha carencia dun debate necesario partindo da información exacta e precisa que é asequible. En isto, despois, seguramente teremos ocasión de falar, porque a mí se me abre un aspecto moi importante. Que sucede? Isto, concretamente, eu sempre tengo un chascarrillo, moitas veces agora construíse observatorios, cando hai que facer calquera cousa, se hai que facer observatorio de outra cousa. Claro, aquí, máis que un observatorio, que necesitamos un microscopio, porque o problema é que temos que ter unha información moi miúda, moi precisa, para orientar de un xeito adecuado as decisións para facer. Entón, hai un esforzo de obter información e de explicar esa información. E hai unha cuestión que creo que tamén é fundamental, e é que as políticas, a partir de aí, teñen que artellarse sobre unha transversalidade, como sería agora, moito maior. É necesario, para poder abordar os problemas que hai aquí, xa non moverse só as políticas que veñen desde a visión urbanística, a visión patrimonial, a visión de apoio público, a construcción ou a rehabilitación, senón que hai que empezar a trabar moitas políticas complexas, que van desde a política social, que van tamén desde a realidade de fomento da actividade económica, de innovación, e aparecen, por suposto, políticas ambientais, aparecen a necesidade de modificar un pouco o marco no cal se ten que desenvolver esa actividade sobre a cidade histórica para poder conseguir resultados satisfactorios. Neste sentido, da mesma maneira que antes podía chegar a imaxe gráfica desa actividade podía ser un tren, eu agora cada vez creo que a xestión na cidade histórica se vexe máis a ter un yate de vela, no cal podes saber moi claramente a onde vas, pero tens que estar permanentemente adaptándote a movimentos que son variables e que tens que ter tamén unhas ferramentas que te permitan acertar precisamente como contrarrestar estes efectos. Este cambio un pouco de orientación que creo que permitiría que no ano 2021 a cidade
mantivera esa dinámica de multifuncionalidade, vitalidade urbana e de centralidade na realidade da cidade completa de Santiago, ten en todo caso dous ou tres aspectos moi concretos que, desde o meu punto de vista, están enriba da mesa que requerirían un traballo directo a ese prazo, nos cales se está traballando, pero que hai que concretar. O primeiro deles é o problema das infraestructuras. Todo o que estamos comentando ten necesariamente que implicar unha renovación das infraestructuras urbanísticas da cidade, que é un aspecto que vai requerir un esforzo de investimento moi grande no futuro. Ese é un tema que na opinión pública está se abordando frecuentemente só desde a perspectiva estética, porque o problema de eliminar cableado, o que todos vemos. Claro, o problema, desde o noso punto de vista, isto é un traballo importante feito no ámbito do consorcio, no ámbito municipal, a perspectiva non é esa, a perspectiva que hai que buscar de verdade é como se asegura para que a cidade poda ter puxanza desde o punto de vista do uso residencial, do uso económico, etc., que todas as infraestructuras que a cidade hoxe demanda sexan accesibles na cidade histórica. Estamos falando do programa do gas, estamos falando das comunicacións, por suposto a renovación de determinadas infraestructuras que hoxe ainda teñen carencias importantes. Este é un traballo, repito, moi a medio prazo e que ademais conecta coas políticas de eficiencia enerxética que cada vez son máis importantes tamén nas políticas de rehabilitación. Hai outra cousa que é paradóxica e é que un elemento completamente central da realidade da cidade, que é a catedral, ten unhas demandas enormes de atención, porque a catedral é a xoia da corona da cidade, pero é xusto a xoia da corona que, por determinadas circunstancias, todavía vai requerir un esforzo enorme de investimento e que, ademais, non é un problema de investimento, é un problema de criterio e de traballo diferido. Creo, sinceramente, que 10 anos de traballo son poucos para culminar todo o que hai que facer alrededor da catedral, que é un aspecto, en ese sentido, moi importante. E, desde o meu punto de vista, hai outro tema que tamén é moi claro, que está enriba da mesa, que é como afecta aos equilibrios de centralidade de determinados usos que a cidade histórica ten a aparición da cidade da cultura. Que eu creo que é outro tema importante para abordar. Unha realidade que está aí e que é un tema que, desde o meu punto de vista, é algo moi suxerente para unha boa reflexión e que, ao mesmo tempo, é moi complexo de evitar. E que, sin embargo, no horizonte do ano 2021 é un tema que vai estar enriba da mesa e que boa parte dos equilibrios que, desde o punto de vista, en fin, do futuro da cidade vai haber que abordar, van a estar precisamente en estos tres aspectos. Ben, resumindo, eu non xa me estou dicindo máis, isto un pouco a primeira Bueno, a ver si sale. Bueno, eu son o único, se escoita ben, non? Eu son o único que non vivo en Santiago, que non son de Santiago, e estou implicado na cousa extraordinaria que fixeron todos os FS, supoño, pero contra os programas de clarísimo, non? Por lo tanto, non sei que pinto aquí, non? Pero, bueno, tamén é verdad que pode ser que por estar lonxe teño unha mirada distante, non? Prudentemente, eu vou dar ideas, pero de carácter moi xeral, non? Dixeron que era un coloquio entre amigos, eu vou aproveitar deso, non? De carácter moi xeral, que se pode referir a Santiago, pois se pode referir a todos os problemas dos cascos históricos. O primeiro que digo é que diferencia encontro entre os cascos históricos que vexo en outros países e o de Santiago. Pois casi ninguna, que mellor é que está mellor este, non? En cambio, en canto traspaso a porta do casco histórico, si noto diferencias. Pa peor. Entón, vou dicir unha cousa. A cidade histórica hoxe en día, dentro do mundo postmoderno, a cidade que vivimos, é un barrio máis dunha cidade moito máis grande. Santiago non é o casco histórico. O casco histórico é importantísimo, significativo e maravilloso. Pero a cidade é toda, non?